Hoy es el 25 de noviembre, estamos aquí para conmemorar un día muy importante, el Día Internacional contra la Violencia de Género. Los alumnos y alumnas de cuarto representaremos una adaptación del conto Pepuca y el monstruo que llevó a su risa. La autora del libro llámase Estela Moreno Bermúdez. Pepuca vivirá junto al monstruo la experiencia más difícil de su vida, la perda de su sonrisa. Dejará de ser feliz a su lado y comenzará a vivir una relación de dependencia y de miedo. Con este conto, la autora quiere demostrar que sí, es posible recuperar el sonrisa, autoestima y la libertad dentro de una situación de violencia de género. La protagonista, Pepuca, precisará ayuda de sus mascotas para el largo camino de recuperación de su nueva vida, longe del monstruo. Las mascotas representan a los familiares, amigas y amigos, psicólogos, organizaciones e instituciones que acompañan a las víctimas de esta increíble aventura, un viaje hacia la libertad y la recuperación de su esencia personal y de su felicidad. Chamada Pepuca, a que le gustaba moito viaxar. Vivía en un pequeño pobo ao pé das montañas, acompañada das súas queridas mascotas. A súa cor preferida era o vermello. Encantaba de escribir contos de aventuras e xogar ao fútbol. Un día de verán, Pepuca viaxou ao pobo veciño e coñeceu un monstruo do que se enamorou. Pouco despois, fixáronse noivos e comezaron a sair xuntos. Ele era o monstruo máis querido e apreciado do lugar. Axudaba a todo o que precisaba e sempre tiña unha palabra amable para que pasaba o seu calor. Coas súas palabras, as súas promesas e a súa simpatía, o monstruo fixo que Pepuca se enamorara dela. Prometeu yo monstruo a boneca. Naquel momento todo era maravilloso. Pepuca estaba tan enamorada, te vio un monstruo guapo, ¿no? E de gran corazón. A boneca facía todo o que él te pedía para que non deixara de querer. Ela só quería que la quixera para ser feliz. Con paso do tempo, a situación comezou a cambiar. E Pepuca só atopaba desprezos, gritos e malos modos. Dicía yo monstruo a boneca. Cada vez que lle gritaba, a insultaba e a trataba mal, o monstruo facíase máis grande e Pepuca máis invisible. Pero a boneca estaba tan cegamente enamorada que sempre acababa pedindolle perdón. Disculpábase sempre Pepuca. Pepuca era fermosa, de bo corazón, valente, escribía contos maravillosos. Pero ela non sabía así, só sabía que os ollos son monstruo, fea e tonta e que non servía para nada, como ella ensinara. O monstruo era malvado, mentiroso, egoísta, tiña corazón negro e non sabía querer a ninguén, ni a él mesmo. Sentirse bien necesitaba insultar, humillar y tratar mal a boneca. Pero para el resto de los habitantes de
sendo máis simpático, bo e divertido. Un día o monstro dixo lle: "Deberías teñir o cabelo e maquillarte un pouco. Se viste de rosa, era a última moda, estaría máis guapo e gostaríasme máis. Un zapato salto de tacón, gostaríasme máis, xa. E Pepuca fíxolle caso a todo o que el lle pedía e ata acabou mercando uns zapatos altos de tacón. O paso do tempo, o malvado monstro fixo que Pepuca deixara de quererse. Separou unha das súas mascotas, impedindo que seguira escribindo contos e fixo que só tivera ollos para ela. Pepuca deulle ao monstro todo o que tiña, facía o que el pedía, pero o monstro seguía sen estar contento e estaba cada vez máis anoxado. O monstro pedía e pedía máis cada vez, e Pepuca facíalle caso para que non se enfadara. El sempre quería máis. Un día levouse o único que lle quedaba a Pepuca, o seu sorriso. Escondeu-no moi longe na súa cova detrás das montañas. El nunca tivera o sorriso e quería tenelo por primeira vez. Ese foi o día máis triste de Pepuca e o seu corazón rompeuse en mil anacos. Pepuca marchouse moi triste e incomprendida. Pero Pepuca non estaba sola, nin nunca estivera. Contaba coa axuda e o apoio das súas queridas mascotas, nas que sempre podía confiar e elas se ia creer. Non te preocupes, Pepuca, nos axudaremos. Yuspi, unha das mascotas, tiña un espello máxico, co que lle amosou a boneca auténtica e máxico. Xulla das mascotas e outros animais que fiera topando polo camiño do bosque, recuperou a súa imaxe. E xuntos pegaron as anaquiñas do seu corazón e foron na busca do seu sorriso. Camiñando e camiñando, Mati ensinoulle o seu bouso a Mati. Pepuca foi moi valente, aínda que lle tiña medo ao monstro, xunto coas súas mascotas, subiu montañas, atravesou lagos e bosques. Camiñando día e noite pasou frío, mollouse coa choiva, pero ao final chegaron á cova do monstro. Antes de entrar, atoparon un gran muro que protexía a cova. "Non te preocupes, Pepuca, eu teño no meu bolso unha escaleira que chegará ata onde ti queiras e coa que poderemos atravesar calquer muro que nos atopemos." A boneca colocou a escaleira. E atravesou o muro. Por fin chegaron á cova do monstro. Pepuca entrou forte e decidida, seguida das súas mascotas.
atopáronos frente ao espello, probando o sorriso que lle quitara a boneca. Respondeu o monstro. Os dous intercambiaron o sorriso. Pepuca recuperou o seu amado sorriso e o monstro tipo por primeira vez. A boneca estaba feliz. Recuperar o que máis quería e marchouse xunto as súas mascotas. Din que viron o monstro só na súa cuba probando o seu sorriso que lle regalou Pepuca, pero todavía sigue enfadada porque non remata de atopar o lugar onde colocalo para que lle quede ben.